O Goberno de España aprobou un paquete de 400 millóns de euros en axudas destinado a impulsar a compra de coches eléctricos e facilitar a instalación de puntos de recarga. A intención, a acelerar a transición cara a unha modalidade máis sostible. A medida introduce un cambio relevante respecto a programas anteriores. As subvencións poderán aplicarse como desconto directo no momento da compra, evitando así longos atrasos que caracterizaron plans como o Moves. As axudas poderán alcanzar ata os 3.000 euros por vehículo e tamén se manterán incentivos fiscais asociados. O que se busca é incentivar a compra de coche eléctrico, que ainda non está nos niveles que se pretende. Estamos falando de cuotas de mercado moi baixas aínda. O sector da automoción valorou positivamente a simplificación do proceso, aínda que advertiu de que a dotación económica podería resultar insuficiente ante o aumento da demanda de vehículos eléctricos. En principio pareceme un pouco insuficiente, porque ahora mesmo o coche eléctrico pide que se intensifique un pouco máis as axudas. Penso que se queda un pouco corto. O que teñen presupuestado penso que non vai nin a chegar á mitad do ano. Entonces é un parche. Opinan que o novo plan debería de poder chegar ao ano de duración, algo que coa dotación actual dudan que se faga. Polo menos que sea un plan serio que dure un ano para facer balance, non? Estamos falando de unhas axudas que, cos cálculos que hai, que as ventas que hai de coche eléctrico, din que non vai a chegar ni a mitad do ano. Entonces, para facer un plan real serio, deberían ser axudas máis potentes que cubrirán todo o ano, por lo menos, e así, a principios do ano que ven, facer balance. A pesar dese inconvinte, dende o sector ven esta iniciativa con bons ollos. A ver, todo o que sea axudas, todo axuda, por así decirlo, non? Entonces, ao final, pois, mellora un pouco as expectativas. Outro dos obxectivos principais do Goberno é reducir a burocracia e garantir que os consumidores reciban as axudas de forma máis áxil, algo que non sempre se cumpriu en convocatorias anteriores, nas que moitos beneficiarios tiveron que agardar meses para cobrar. Con todo, búscase contribuir na dinamización do mercado e na mellora da confianza dos compradores no vehículo eléctrico.